O Concello Estradense aprobou onte cos votos do equipo do Goberno Popular o traspaso da dedicación parcial aprobada en orixe para o edil Juan Constela a Nemesio Rei. Constela continuará como coordinador da área de obras e servizos municipais no rural. O número de parados registrados nas oficinas dos Servizos Públicos de Emprego, antigo INEM, subiu en 11.274 persoas en novembro en Galicia, en relación ao mes anterior, o que supón o maior ascenso en termos absolutos do Estado. Mañá comezará o primeiro mercadillo solidario de Nadal no veciño concello de Teo, no que participarán as asociacións vendendo produtos, principalmente de segunda man, doados por particulares, de cara a buscar novas vías de financiamento. É para presentar o deporte no Nadal, que vai ser para rapaces de 5 a 12 anos de idade. Vai se celebrar no pabellón Couto Ferreira en multiusos os días, a semana do 26 ao 30 de decembro, ¿no? Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.